Benvidos, hoxe imos a Ourense para sabermos que significa o nome da cidade das Burgas. Faremos o mesmo coa palabra Souto e recordaremos os sorprendentes nomes do lobo. Empezamos. O nome de Ourense é de documentación xerodia. Pala Áurea, Áurea, Auriensis e Ourensis son xa medievais. Na análise de Ourense é fácil ver o suciso adxetival latino ensis, é dicir que Auriensis sería o territorio ou a vila de Áurea. O difícil é precisar que é esa Áurea. Podería ser nome de río. Os ríos Miño, Barbaña e Loña, que xa teñen nome prelatino, poderían chamarse tamén Áurea. Esa Áurea fai pensar en Aura, un dos nomes máis antigos de Europa para denominar un río. Pero podería ser o hidrónimo Áurea o nome máis antigo das Burgas. Hai outra alternativa, máis doada e esta xa latina. Cal? Pois que Auriensis, de onde sae Ourense, teña como punto de partida unha áurea ou áurea que se refire ao ouro, á fame de ouro, a aurifames que foi o que trouxo os romanos á nosa terra. Esa áurea sería a túa loira. Ben falado. O lobo, na Galicia gandeira, é un animal temido, porque ataca os animais domésticos e porque é intelixente. Non se quere nada con el e mesmo se evita pronunciar o seu nome. Así, chamanlle o dos fuciños en xinzo, o boca grande en palas de rei, o boca rachada en antas de ulla, o dentes grandes en vilalba, o dentes largos en cospeito, pero tamén o come ovellas na gudiña. Outros nomes son o das guedellas largas, en Friol, o das orellas, en Vilalba, ou o das orellas pequenas, en Cospeito. A cautela creou nomes aínda máis xenéricos, como o das catro patas, en Cervantes, o da xente, en Carracedo, o outro, en Pedrafita, o tipo S, en Antas de Ulla, ou o do monte, en Culleredo. Ben falado. Unha boa parte dos ointes coñece a palabra lubre, porque é parte do nome dun sonado grupo, Luar na Lubre. Lubre é un topónimo que aparece dúas veces en Galicia, unha en Ares e outra en Bergondo. O grupo recuperou a palabra dándolle o sentido de bosque, souto, de maneira que Luar na Lubre sería Luar no Souto. Parece que non hai dúbida de que Lubre é céltico, pero que signifique bosque xa é máis dubidoso. Con isto non estamos propondo que o grupo cambie de nome, porque tal como está soa moi ben. Pero vale nos de excusa para falar do Souto e do bosque. O Souto é a nosa palabra patrimonial, independentemente da especie que creza nel, espontaneamente ou non. Castiñeiros, carballos, freixos... Antes significara pasteiro, pero nos primeiros textos galegos xa é sitio arborado. O Souto, a finais da Idade Media, veulle de Francia das terras de Occitania a través do castelán un competidor, o bosque. Pero a xeneralización da palabra bosque en galego é moi moderna. Na nosa literatura actual, Souto e bosque están aínda promediados, con algunha vantaxe para Souto. O Souto máis común da paisaxe galega era ata hai pouco de castiñeiros. Diz que polo 1500 se podía ir desde Ribadeo a Mondoñedo todo o tempo entre castiñeiros, igual que hoxe entre eucaliptos. Por iso se tende abusivamente a reservar Souto para castiñeiral e bosque para arboredo en xeral. Reivindiquemos o uso de Souto para que non pase a acompañar o seu parente castelán Soto no cemiterio das palabras defuntas. Como se chama ese bichiño que ten as de cores e boa? Malvareta. Un froito amarelo de sabor acedo. Limón. De que cor é a salsa do tomate? Vermella. Ves como sabes? En galego hai tres maneiras de decir que unha persoa realizou un acto temerario.
Foi tras do lobo montando unha besta, é sabido que as bestas na presenza do lobo tremen, ou achegouse ao fuciño do lobo, ou meteuse na boca do lobo. E dunha noite que é triste porque chove e porque non hai lúa, dice que é unha noite negra como a boca do lobo, ou simplemente que é unha noite de lobos. Outro día habemos volver falar dos lobos. Ata entón.